Bos días a todos e a todas. Vamos a dar comezo á sesión extraordinaria urxente co primeiro punto da orde do día, que é ratificar a urxencia da sesión. Votos a favor? Sí? Poder justificar, por lo menos. Venga, va. Bueno, a urxencia, neste caso, van dos puntos da orde do día. O que motiva máis a urxencia é o segundo, que é a concesión da subvención nominativa, aprobar a concesión da subvención nominativa ao Club Deportivo As Pontes. Sabedes que no anterior pleno se aprobaron o resto de subvencións nominativas e, evidentemente, no momento do ano no que estamos, pois, urxe aprobar si procede a concesión da subvención. Evidentemente, iso é o que determina a urxencia. Ben, procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Continuamos co segundo punto da orde do día, que é aprobar provisionalmente o proxecto de modificación puntual de normas subsidiarias do Concello no ámbito da parcela comprendida entre os números 129 e 137 da Avenida da Habana. Ben, neste primeiro punto da orde do día traemos a aprobación provisional. Sabedes que temos varias modificacións puntuais de normas en marcha, tanto neste pleno como nos vindeiros que vamos ir facendo, pois cada unha delas das que temos en marcha pois están en fase, unhas de aprobación inicial, outras de aprobación provisional, e entón según vayan avanzando na súa tramitación, pois veredes que nos vindeiros plenos vamos ir traendo case cada pleno algunha das modificacións puntuais, porque están todas ben seña para aprobar inicialmente, ben seña para aprobar provisionalmente. Esta é a primeira delas, que é a de a modificación no ámbito do que era antigamente un solar na Avenida da Habana e que se transforma nun equipamento. Sabedes que xa inicialmente se aprobou neste salón de plenos en maio do ano pasado, por unanimidade dos grupos presentes naquel momento. Se sigue a súa tramitación, evidentemente, pois se piden os informes sectoriais que van chegando. Chegaron o informe da Confederación Hidrográfica Miñosil favorable, a Xefatura Provincial de Telecomunicacións tamén favorable, a Delegación do Goberno de Galicia tamén favorable, a Diputación Provincial tamén favorable, e despois, a finales do ano pasado, chegou o informe da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo, que comprende todos os informes sectoriais que corresponden a Administración Autonómica e que serían un informe do Subdirector Xeral de Planificación e Protección Civil, informe da Directora Xeral de Patrimonio Cultural, informe da Directora do IET, do Instituto de Estudios de Territorio, Inesanté, escrito do Concello de San Sadurniño e escrito do Concello de Monfero. De toda esta documentación non se deriva ningunha obxección á tramitación inicial, é dicir, desde a aprobación inicial, que, como xa digo, aprobamos por unanimidade de todos os grupos presentes, non houbo ningunha variación na documentación, non houbo alegacións a modificación puntual, dos informes sectoriales preceptivos tampouco houbo ningún tipo de obxección e, polo tanto, este é un trámite puramente administrativo. Para que siga a tramitación sería aprobar aquí e agora a aprobación provisional e, polo tanto, propoño ao Pleno do Concello a adopción do seguinte acordo, que sería aprobar de forma provisional o proxecto de modificación puntual de normas subsidiarias do Concello no ámbito da parcela comprendida entre os números 129 e 137 da Avenida da Habana, remitir o expediente completo e debidamente diligenciado á Consellería competente e declarar que contra este acto de trámite non procede a interpoñer recurso ningún. Unha vez aprobado, si procede esta modificación puntual no seu trámite provisional, quedaría a fase de aprobación definitiva, que xa correspondería á Administración Autonómica. Intervencións? Sí, unha sola cuestión. Cal é a data previsible de aprobación definitiva que podedes manexar? Pois non che podo dar data ninguna porque non depende en ningún caso do Concello. Nosotros agora, si procede, si aprobamos provisionalmente aquí agora este documento, se enviará á Xunta e tardará, digamos, o que tarde, pero que non depende en ningún caso de nosotros. En calquera caso, estamos dicindo entonces que unha tramitación dunha modificación puntual dunha norma vai a superar o ano, non? Porque, se non recordo mal, isto aprobábamoslo inicialmente no mes de maio do ano pasado, non? Estamos no mes de xullo e aínda falta a aprobación definitiva, non?
Digo máis que nada por aquelas outras que faltan, das que te referías inicialmente, que se irán traendo progresivamente, xa non as dúas aprobadas inicialmente, senón as dúas que quedan pendentes, que nós temos constancia, cando menos, que se ten iniciado algún procedimento, que sería o Poblado das Veigas e a da cooperativa do Canle 4, estaríamos falando que teñen por diante, previsiblemente, cando menos máis dun ano, non? Non che podo contestar porque a tramitación depende xa non só dos trámites administrativos, senón, digamos, da axilidade na formación do expediente e da digamos, da tramitación interna. Entonces, bueno, non che podo decir se vai ser un ano, se vai ser 9 meses ou 16 meses, porque non podemos saber. Sí, pasamos á votación. Entonces, votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, terceiro punto, que é a aprobación da concesión de subvención nominativa a favor do Club Deportivo As Pontes e do convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e o Club Deportivo As Pontes para financiar as actividades do club no ano 2018. Sí, bons días. Bueno, pois, creemos que dado as singularidades características do Club Deportivo As Pontes, pois, traemos a aprobación da subvención nominativa e a aprobación do convenio a este pleno en favor do Club Deportivo As Pontes, co noso voto a favor. Intervencións? Sí. Bueno, en primeiro lugar, a urxencia, tampouco lle vemos urxencia, porque xa tiña que ir no pleno ordinario pasado, da semana pasada, dai 2 semanas, chamadesnos para unha comisión o luns, para o pleno hoxe mércores, en plena semana das festas. Non creo que teña tanta urxencia esta subvención para facer o pleno con esta inmediatez, en primeiro lugar. Despois, da documentación que nos facilitades, que agradecemos que gracias a diferentes procedementos judiciais, ou, bueno, non sei se foi gracias a iso ou non, por fin se empeza a xustificar os 200.000 euros, pero botamos en falta documentación, porque deses máis de 60 documentos, hai un no que se pide documentación, no que di preséntanse documentos xustificativos de saída da conta bancaria da entidade en concepto de devolución de importes que corresponden ás cotas de préstamos e intereses a Xaime Castro e Dora González. Esta documentación non está na documentación que nos facilitades. Si que nos facilitades despois os documentos de formalización dos préstamos, pero non as contas. Non sei se tedes... Refíreste ás contas do 2017? As contas do 2017, sí, corresponde eso... Sí. Claro, pero aquí é aprobación para o 2018 do convenio. Pero se presentan, se piden os avales, porque os avales non, os préstamos, porque non están as contas. Igual que se presenta outra documentación, porque non podemos ver as contas? Pois falarei con intervención, a ver, por qué? Porque non está, non sei. Non, estas non están. Era necesario velas para saber cales son os ingresos e os gastos. Pero ti refires estas contas do 2017, Mari? Pois imagino que sí. Claro. A ver, espera, que hoxe trouxe un ordenador e miramos os documentos. Formarán parte do outro expediente. Non estamos aprobando a xustificación do 2017, María. Estamos aprobando a concesión da subvención do 2018. En calquer caso, a xustificación da subvención do ano 2017, non sei agora mesmo como está, pero entendo que está xustificada, o concelleiro poderá corroborar, pero que está xustificada, pero non estamos a falar da concesión da subvención do 2017 nin da súa xustificación. Estamos a falar da concesión da subvención correspondente ao exercicio do 2018. Bueno, de todas formas, é unha documentación importante. Sí.
En relación con ese tema, é que nós na comisión solicitamos ao concelleiro o decreto de aprobación da subvención do 2017, porque ben é certo que hoxe estamos aquí debatindo a do 2018, pero non é menos certo que as bases de execución do orzamento din que non se poden conceder subvencións de 2018 sin ter justificadas as do 2017. O propio concelleiro nos dixo que sí, que deberían de estar justificadas, que ademais o decreto probablemente o firmara el mesmo, non? Pero a día de hoxe o certo é que non temos constancia documental de que se teñan aprobada a subvención do 2017. E se é así, bueno, pues pediríamos que, mentre estamos no debate, se nos achega unha copia do decreto. Non sei se é posible ahora mismo, se non en calquer caso o pedimos e que vos traigan a copia se non se vos facilitou, pero o que sí está claro é que antes de conceder a subvención deste ano ten que estar debidamente xustificada e aprobada a xustificación do ano anterior. E nos consta que está aprobada e xustificada. Me pedides o decreto... Sí, pero que na documentación que nos pasache xa cando fixemos a outra comisión a que nos referíamos no pleno anterior con Chicho, donde, por certo, o que fixemos foi volver a informar o convenio do 2017 que xa estaba aprobado. Eso foi o que fixemos na penúltima comisión ou na última comisión que tivemos con Chicho, e así figura na acta, non? Informar o xa aprobado en pleno. Pouco curioso. A ver, Kiko, vamos no, pero me refiro, eso pode ser un erro de transcripción na ata unha persona que... No, me refiro a persona que fai a proposta de acordo, pois que se equivoca no ano, entendo. No. É que non había proposta de acordo para o 2018. O único que tratamos en esa comisión no despacho do oficial maior foi a xustificación do 2017. Era a documentación que tiñamos. E en esa xustificación do 2017 había un decreto de aprobación parcial da xustificación e faltaba o decreto de aprobación definitiva desa subvención. Vale. Na acta, o que se informou, e así figura na acta, foi o convenio do 2017, que, repito, xa estaba aprobado en pleno. Non tiña sentido eso. Por iso lle preguntábamos ao concelleiro de Deportes que fixéramos en esa comisión. Bueno, pois, perder o tempo. Perder o tempo que non valeu de nada, non? Despois hubo que facer outra comisión para informar. Foi un erro. Correcto, foi un erro. Foi un erro de fecha. A hora de poñer o 2018, pois alguén puxo o 2017. Non, é un erro de documentación, é dicir, convocóusenos a unha comisión para mirar a xustificación do 2017. Pero como ben sabes, a documentación chegou tarde mal arrastro e meteron a documentación do 2017 que estábamos, xa xo dixen tamén na comisión, que a mí tamén me faltaba por revisar. En calquera caso, faltanos o decreto da aprobación definitiva da subvención do 2017. Non está en ningún sitio. Nos entendemos que, de acordo cas bases, debería de estar eso xustificado para poder dar esta subvención do 2018. Se non é así, bueno, pois tirade para adiante. Bueno, pois mira, vamos a hacer un receso de 2 minutos para que saquen o decreto e que se vos presente o decreto, vale? Solo, quen asigna o decreto de aprobación? Hai que non se ve. Pois non sei, aquí non sei, supoño que aquí María Chicho. Chicho. Vale. Bueno, reanudamos entonces o pleno, toda vez que se vos entrega o decreto da xustificación. Non sei se queredes añadir algo. Recórdovos que continuamos co punto aprobación da concesión da subvención nominativa a favor do Clube Deportivo As Pontes e do convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e o Club Deportivo As Pontes para financiar as actividades do club no ano 2018. O decreto que pedía Kiko que non vira era o da xustificación da subvención do ano pasado. Estamos a falar agora da concesión da subvención deste ano 2018. Non, estaba mirando como pon que se aprobou con un informe de reparo de intervención. Estaba mirando a ver se estaba na documentación. Sí que está, sí. Bueno, o sea, que se aprobou pero con reparos, que non é que...
Repítoche, si queres, facemos outro pleno para falar da xustificación da subvención do ano pasado do clube. Agora estamos a falar da concesión da subvención deste ano. Entonces, si tes algo que añadir a isto ou queres facer algunha puntualización sobre a conveniencia ou non, ou sobre a vosa posición respecto da concesión de votar a favor da concesión ou non, ou queredes facer algunha aclaración, pero repito, da concesión da subvención nominativa a favor do Club Deportivo do ano 2018. Sí, claro. En relación co ano 2018, preséntase un orzamento detallado do clube no que se expresan unhas cuantías e chámanos a atención algunhas cantidades. Por exemplo, transporte colectivo 15.000 euros. Este transporte colectivo a que se refire? Porque na documentación do 2017 eran un par de autobuses, un par de viaxes por mes. Entón, que se refire? Só o primeiro equipo? Pois non sei, eso habría que preguntarlle aos responsables do clube, que son os que levan a xestión interna. Eu iso sí que descoñezo. Eu non me suelo meter, ni me vou meter na xestión interna nin deste clube, nin de outros. Entón, habría que preguntarles a eles a que se refiren. Supoño que a de 2018, ainda queda tempada de 2018, terán transportes. En calquer caso, o transporte dentro das actividades do club é un gasto financiable e, polo tanto, eles aportan un presuposto de 15.000 euros de transporte colectivo, pero é algo financiable dentro do que é a subvención e, polo tanto, despois xustificarán con número de transportes que fan ou co número de viaxes que fan ou eso, pero en calquer caso, repito, é algo financiable dentro da subvención cando se refire ao transporte colectivo. Será pois para trasladar os distintos xogadores, tanto equipos de infantil como o resto de equipos, todos os equipos que teñen cando xogan fora do que é o campo do poboado. Según a documentación do ano pasado, todos os equipos non son, porque son 2 viaxes por mes. Entón, todos os equipos non son. Queríamos saber simplemente se sodes conscientes a quen lle dades os cartos e para que. Se son 15.000 euros para transporte colectivo, o lóxico sería que fora para transporte colectivo de todos os equipos do clube, ou se non justificar a que equipo en concreto van estes 15.000 euros. A que desplazamentos? A ver, María, o que vai é directamente ao Clube Deportivo As Pontes, que é a subvención, vale? O transporte é un dos gastos que son subvencionables dentro desa subvención. E os equipos que trasladan pois serán aqueles que xogan fora. Eu non sei se vai o primeiro equipo unha vez, 7, 27, e o equipo femenino 5, unha, ningunha, ou se van os nenos do equipo, non sei como son as categorías de infantil ou benjamín, non sei as veces que van a xogar fora. O transporte, o clube despois xustifica a subvención con gastos de transporte. Pois uns gastos serán dos benjamines, dos prebenjamines, dos infantiles, do equipo femenino, do primeiro equipo, de todos, non sei, pero son gastos de transporte. E o xustifican con gastos de transporte colectivo. E poñen de que equipos son na xustificación, pois viaxe a tal partido en tal sitio. Pero agora mismo é o que che di Chicho, o que se subvenciona é o transporte. Non sabemos con que equipos o van a xustificar despois, pero é a actividade do clube, independentemente de cales sean os equipos que vayan. E independentemente de que sea un equipo ou sean os 9 ou 10 equipos que ten o clube, non sei. Que tratándose de 200.000 euros, que é unha cantidade importante, eu creo que era ben que os souperades a que se destinan os cartos do clube, que van pero para o clube. Pero que se destinan a eso. Unha das cousas é o transporte colectivo. E o transporte colectivo é para trasladar os xogadores. E, polo tanto, sí que sabemos. Poden tamén ser variables, depende hasta que parte do campeonato chegue algún equipo, pois pode haber máis transportes ou menos transportes, pero nun orzamento
é difícil con exactitud decir unha cifra, porque hai despois variables ao largo da tempada, imprevisibles, claro. Outro concepto que nos chama a atención bastante son as dietas de quilometraxe que ascenden a 102.000 euros, é dicir, máis da mitade do importe subvencionable. 102.000 euros que van para pagar os desplazamentos de xogadores, entendemos, para que veñan xogar as Pontes. Desplazamentos para vir aos adestramentos e desplazamentos, non, digo eu, que serán para isto. 102.000 euros de xente que ven de concellos tan dispares como, por exemplo, todos estes, Agolada, Culleredo, Oleiros, Somozas, Asturias, Lugo, Viveiro, Fene, Ferrol, Noia, Ortigueira, etcétera. Un montón de lugares que veñen aquí, que non os contei todos porque non me deu tempo, pero son, polo volumen que se ve aquí, pois son bastantes. Entón, 102.000 euros para desplazamentos de xente que ven de fora deste concello a xogar ás Pontes. Chámanos bastante a atención que se destinen estes cartos principalmente para o desplazamento de xente de fora. Cando, na memoria explicativa do propio club, no que di que xustifica a subvención, di que un dos obxectivos do club é formar os xogadores para que xoguen en categorías superiores. Se cando chegas a categoría superior non tes a posibilidade de xogar aquí porque se contrata a xente de fora, non sei cal é o obxectivo deste clube. Efectivamente, despois justifican tamén que o maior gasto que conleva é a formación de 12 equipos de base cunha media de 20 rapaces cada un. Non, o maior gasto que conleva é pagar o quilometraxe a xente que ven de fora, que son 102.000 euros. Entre as actividades do grupo, sí que xustifican todos o número de equipos que hai, entre as persoas que se benefician, os xogadores, os adestradores, os socios e os familiares dos xogadores compartindo as alegrías dos logros dos seus fillos. Esperemos que estas alegrías sean grandes e que se compensen con toda a inversión que están facendo as familias, porque estes 200.000 euros van para pagar unha parte dos gastos, pero é unha pregunta que tamén vos faigo. Canto costa a matrícula dun neno no clube deportivo? Por curso? Pois eu ahora mesmo non sei. Non sei. Tamén terán que comprar unha equipación, terán que comprar material para ir a xogar os partidos, os tenis, o uniforme, todo isto. Os desplazamentos para todos os partidos, os familiares que comparten alegrías, tamén poden ir neste autobús? Pero María, ti eres socia do club? Non. O que che recomendo, o mellor, que che faiga socia, entón nunha asamblea, ti todas estas preguntas que me estás facendo a min, que eu algunha podo sabela, pero non estou seguro, entón non che vou responder, pero podes ir aí á asamblea e expoñelas todas esas preguntas, sin problema ningún, seguro. Pois, dende Xuntos por as Pontes, cremos que dada a importancia desta subvención, da cuantía desta subvención, 200.000 euros, o mínimo que tedes que saber é os ingresos que ten o clube, en que todos os ingresos, non só os da subvención, senón tamén as cuotas dos socios, que acabas de decir agora, as matrículas dos nenos e todo isto. Porque, sinceramente, 200.000 euros, que 102.000 vayan para pagar desplazamentos, non vemos nada normal. Seguindo, hai un informe desfavorable do Departamento de Deportes. Hai outro informe desfavorable de intervención. Non se xustifica a excepcionalidade de otorgación desta subvención. Non se xustifica tampouco que se subvencione o 100% do gasto porque, efectivamente, teñen outros ingresos.
de entidades privadas, de cuotas de socios, de inscripción dos nenos, etc. Ademais, no convenio, xa poñedes que esta subvención é compatible con outras subvencións. É dicir, o Clube Deportivo As Pontes tamén pode acceder á subvención de concorrencia competitiva que concorren todos os demais clubes das Pontes, que son unha bolsa de 530.000 euros, a que concurren todos os clubes das Pontes, tamén o Clube Deportivo As Pontes. Polo tanto, o Clube Deportivo As Pontes ten unha subvención de 200.000 euros por un lado, máis o que lle corresponda dos 530.000 que vai con todos os demais clubes. Non, Pregunto. non, solo a nominativa. A outra subvención non se presenta? Non. Bueno, de todas formas, con toda esta información que acabo de dar, creo que é suficiente para xustificar o noso voto en contra. Básicamente, indicando o informe desfavorable de intervención, o informe desfavorable de deportes e os 102.000 euros que van para os desplazamentos, que, na nosa opinión, e na opinión do propio clube que di que hai que fomentar o deporte de base, é dicir, os nenos e nenas que veñen con ilusión a aprender un deporte e a xogar e a compartir, non se poden dedicar 102.000 euros a un desplazamento de xente que ven aquí a título profesional, que ven de outros concellos, a aproveitarse da subvención que tiña que ir para os nenos das Pontes. Bueno, discrepo contigo totalmente, non un pouco, senón totalmente. Primeiro, se non recordo mal, esta tempada, pois sobre 5 ou 6 xogadores das Pontes militaban no Club Deportivo, militaban no Club Deportivo As Pontes. Outra cousa que podían estar vivindo fora do Concello, pero iso tamén é unha política de fichaxes que leva o Club Deportivo As Pontes, que podes estar de acordo ou non, como non estás. Refíreste ao informe que fai o administrativo do Departamento de Deportes, que, se te das conta, no 2018 fai un informe, no 2017 fai igualmente o informe de 2018, no 2016 fai o informe igual que no 2017 e no 2018. As características do club, máis ou menos, non varían, entón, podíamos dicir que estamos de acordo que o informe de 2016 é válido como de 2017 e como o 2018. Verdad, María? É válido, é igual, é un copia-pega. Sí, pero é igual. As características do clube son iguales, verdad? Pregunto. Estamos de acordo? Estamos de acordo? Sí, pero que é o mismo que o 2017 e o 2016. O 2016 non o sei. Bueno, pois digo que é igual, se non xa cho paso, pero é igual, un copia e pega. Pero no 2016 tamén emite, porque pode ter un doble criterio, nese caso o di, pois emite un informe totalmente favorable a darlle a subvención nominativa ao Club Deportivo As Pontes. Entonces, creo que neste caso dase a vontade política. Podes coller o vaso medio cheo, medio vacío. Ti xa sei que o queres coller medio vacío, pero desde o equipo de goberno, como a nosa vontade de axudar e de colaborar, pois vemos o vaso medio cheo. E así mesmo, tamén o informe de intervención di que é un poquinho a responsabilidade do pleno ou da corporación, aprobar ou non aprobar esta subvención nominativa. Por iso digo e repito que hai vontades políticas para axudar e vontades políticas para non axudar, e non quero utilizar outro término que ao mellor non é o axeitado, porque embarrar esas cousas que non me gustan, non creo que vayades por aí, pero sí que vos pediría que esa vontade fora unánime da corporación, eso sí. O informe de intervención. Informe desfavorable de intervención. Formula nota de reparos á formalización do presente convenio.
Observacións tamén. En conclusión. Sí, pero en observacións tamén che pon corresponde ao pleno a resolución da discrepancia de acordo co estipulado no artigo do citado texto legal. Como esta é unha subvención que desde o 2016, 2017 e 2018 ven sendo máis ou menos o mesmo, tamén sabes que hai un informe de intervención da Diputación do 2016 que podría valer perfectamente, que eu, por criterio, sí que gustame basarme tamén neso, donde di que, bueno, que o informe mellor do Administrativo de Deportes corresponde máis a un informe de fiscalización que non a un xestor de deportes, que comparto esa opinión. E non digo eu, di un interventor de Diputación. Estábamos falando do 2018, dixeches. Non me saques informes do 2016. No, pero eu pregunteiche se era o mismo, o 2016, o 17 ou 18, que podía decir que son as mesmas características, tanto do club como da posición da que está ahora, non? E dixécheme que sí, por iso faigo referencia a iso. Se vale o informe de deportes de 2018, vale do 2017 e 2016 porque son idénticos. En base a iso, pois idéntico pode ser o informe dun interventor. Bueno, pois entón tamén se pode traer aquí a colación o informe de intervención do 2017 de fiscalización sobre a xustificación da subvención concedida ao Club Deportivo As Pontes, é o número 323, no que di que se debe dar conta a Tesorería Xeral da Seguridade Social e a Axencia Tributaria da posible comisión dunha infracción tributaria por pagos realizados por servicios prestados. O sea, está dicindo que o Clube de Fútbol está infringindo a legislación tributaria na súa actuación. Entón, non sei como pode... O noso voto vai ser en contra, dende logo, por todos estes motivos. Vale, respeto o teu criterio, pero non comparto. De todas formas, o que teña que demostrar despois o Club Deportivo As Pontes xa é a súa responsabilidade tamén. Eu sí que quero añadir algo, María, a túa intervención. A ver, non nos sorprende o voso voto en contra, é obvio. Eu non vou a traer a colación aquí como ben dado este expediente, porque creo que todos o sabemos, e todo o que leva pasado o Clube Deportivo As Pontes nos últimos anos por unha denuncia que os grupos da oposición puxestis no seu momento, e xa estaba aberta unha fiscalización ao Clube Deportivo polas subvencións que viña tendo. Aí estamos. Non me sorprende, digo, o voso voto en contra porque foi sempre en contra. É dicir, xa remitíndome só ao 2016, que se empezou a conceder a concesión nominativa, deberías de saber, antes preguntabas se non iba a concurrencia competitiva, deberías de saber que non. O sea, non foi a concurrencia competitiva dende o ano 2016 porque se lle concedeu esa subvención nominativa exactamente igual que a que se trae este ano, exactamente igual a que se trouxo no 2017. 200.000 euros de subvención. É certo que houbo informe de reparo suspensivo no 2016, informe de reparo suspensivo no 2017, e se levantaron en pleno eses reparos. Eses reparos eran o mismo, o sea, o mismo reparo do 17 era o mismo reparo do 2016, no que se pediu o informe á Diputación da Coruña para ver os servicios xurídicos, para ver se era procedente a concesión desa subvención ou non. No reparo se facía mención a distintas cuestións sobre do reparo que había sobre o otorgamento desa subvención. En calquer caso, un dos reparos era
non recordo exactamente, non o teño aquí, pero era porque non se justificaba debidamente o interés público da subvención para ser unha subvención nominativa. O que decía, o que comentaba Chicho é que había os informes do técnico de deportes onde se acreditaba o interés público e desde logo a posición deste grupo de goberno sempre foi a do apoiar o Clube Deportivo As Pontes pola labor que fai non só co primeiro equipo, que tamén é unha labor moi importante, tamén é unha labor moi importante para o Concello das Pontes desde o momento en que leva o nome das Pontes fora do ámbito do noso Concello e tamén é un aliciente para os equipos de base, pois o poder chegar a formar parte dese primeiro equipo e non só eso, sino que tamén fomenta valores de equipo e valores de deporte dentro dos equipos de base. Pero ademais, pois como decíamos antes, ten todos os equipos de base no que están un número moi importante de nenos e de nenas de As Pontes e, polo tanto, para nós é moi importante fomentar as actividades dese club e axudar o Club Deportivo As Pontes como referente do fútbol, que é o único referente do fútbol campo en As Pontes, pois seguir fomentando as súas actividades. O que se fai é concederlle unha subvención ao Clube Deportivo As Pontes do mismo importe que se fixo en anos anteriores, 200.000 euros, para unha serie de actividades e unha serie de axudar a sufragar unha serie de gastos que eles explican na memoria e que, entre outras cousas, pois son eses gastos de transporte colectivos que ti facías referencia e moitas outras actividades. Respecto das dietas de kilometraxe que facías ti mención, pois sí, efectivamente, presentan na xustificación e o poden facer e é un gasto xustificable e, polo tanto, forma parte da máis estricta legalidade porque forma parte da xustificación como un gasto xustificable. De dietas de xente que está fora, pois sí, hai chavales que están estudiando fora, que son das Pontes ou non, pero en moitos casos son das Pontes, están estudiando fora, xogan no equipo do Club Deportivo As Pontes e teñen que vir aos entrenamientos. Pero isto non é que sexa agora este Club Deportivo As Pontes ou con esta directiva ou con... É que sempre foi así. Sempre foi así, é dicir, históricamente había chavales, rapaces que estaban a estudiar fora ou que por circunstancias en determinados momentos vivían fora do ámbito do Concello das Pontes, pero formaban parte dos equipos do Clube Deportivo As Pontes e, polo tanto, viñan a xogar e viñan aos entrenamentos e, polo tanto, se lle sufragan uns gastos que, repito, que son xustificables. Están recollidos dentro do que é o otorgamento da subvención como gastos xustificables. Vale? Outra cousa é que a vos guste máis ou menos ou entendades máis ou menos que sexan gastos que se deban aportar como xustificación ou que deban a ser sufragables con unha subvención. Pero aí tamén entra o noso criterio, nos entendemos que sí, porque forman parte da actividade do clube e, polo tanto, deben de estar tamén. O que se fai, repito, é concederlle unha subvención a de sempre, a mesma do ano 2016, a mesma do ano 2017 e a mesma que vai no ano 2018 de 200.000 euros ao Clube Deportivo As Pontes para o desarrollo das súas actividades. Todas as que presentan na memoria, pero que son moitas máis das que se presentan na memoria. O Clube Deportivo As Pontes non só leva a cabo as actividades que presentan na memoria, e iso o podrán decir eles moitísimo mellor que a mí, porque as descoñezo todas, pero que están aí. Agora mesmo acaba de levarse a cabo, non sei se está vixente aínda, un campus, non? O campus deportivo, que están non sei cantos rapaces, 50 e pico rapaces, digo ben? Como? 30, bueno, pois 30 rapaces... 28, 29 para ser. Vale, pois 28, 29, me dá igual, 20 rapaces. Para min están máis que xustificado os que sexan. Como se son 5, é suficiente para que este xustificado. E, polo tanto, nos entendemos que debemos seguir apoiando o fútbol e a este club en concreto porque é o único clube
de As Pontes que imparte, por decirlo de alguna maneira, non creo que sea a maneira máis correcta, pero un deporte como é o fútbol campo e son o único clube. Polo tanto, a nosa postura é a mesma que do ano pasado, do ano anterior e de anos anteriores. Vamos a continuar apoiando o Clube Deportivo As Pontes, vamos a continuar apoiando a actividade do fútbol campo en As Pontes e, eso sí, se lles concede unha subvención que deberán xustificar adecuadamente e para eso, ademais, se lles exixe presentar un aval polo importe da subvención para que, en calquer caso de non xustificar adecuadamente os intereses do Concello, en este caso o diñeiro público quedaría perfectamente salvagardado porque se recurriría a ese aval. Venega. Bueno, a ver, un ten preparado máis ou menos o seu discurso estructurado para xustificar o seu voto contrario, non? O do BNG, que xa sei que non vos sorprende porque xa o fixemos máis veces, non? Vos tamén facedes máis veces o mesmo e tampouco nos sorprende, aínda que chama a atención determinados aspectos. Pero, claro, escoitar declaracións aquí, como a de o Concelleiro de Deportes, que nos ven de dar un decreto donde aproba a xustificación da 2017 co informe que fai o novo interventor, non a intervención anterior, o novo interventor, logo xa hai máis técnicos que opinan tamén e, como ben dís, van na mesma línea, pero a túa afirmación esta de non me vou a meter na xestión interna do clube, bueno, eu revisaría. Cando menos, imagino que leíches o informe de intervención, o que che di o informe de intervención, que ti entendes que non ten ningunha implicación contraria á aprobación da xustificación, ti apróbala, non? Pois leeríao, porque aí fala de xestión interna. E pon de manifesto irregularidades que ademais di que é competencia do Concello trasladalas a quen as ten que trasladar. Por lo tanto, nos entendemos que esa competencia do Concello tela que exercer ti, porque eres o que firmas tamén ese decreto. Alo ti, non hai ningún problema. Eso, en calquera caso, é responsabilidade túa e vai inherente ao teu cargo, non? Do resto xa iremos falando tamén. Mira, nós pedimosche na comisión aquela que fixemos o 3 de xullo, que non valeu para nada, pedimosche que recabaras información sobre da situación dos contenciosos que esta entidade ten aberta co Concello das Pontes, non? E que suman unha cantidade nada despreciable de 125.000 euros, non? Dixéchenos que te ibas a preocupar e que nos informarías. Entonces, para empezar, esa pregunta, cal é a situación desos contenciosos? Vaiche contestar porque eu pregunteille a Toni como xa che dixen na comisión, entón, mellor información ten todo. Bueno, polo que sabemos da tramitación dos contenciosos, hai un que sobre o que xa recaeu sentencia, que aínda non é firme, solicitouse a suspensión da sentencia e aínda non conocemos o resultado desa solicitude e o outro está pendiente de sentencia. Pero son, hasta onde nós chegamos, máis de 2, non? Os contenciosos que hai, non? E, por certo, nese donde dis que se solicitou a suspensión da sentencia, que queres decir que é contrario aos intereses do Concello? É contrario aos intereses do clube. E entón é o clube que impide... Que solicita a suspensión. Ah, vale. Iso é o que se me traslada desde os servicios jurídicos da Diputación. O sea, que se lle dá razón entonces ao Concello. Sí. Co cal, bueno, pues, ese interventor que Chicho comentaba antes que era moi bon, pues faría o informe que fixo, pero hai un tribunal agora que di que o Concello estaba actuando correctamente, non? Cando menos, nese caso, onde hai unha sentencia favorable ao Concello das Pontes. Bueno, chéganos con esa información. Mira, na subvención do ano pasado, que nós non vamos entrar nela, evidentemente, ti entendiche que xa estaba xustificada, nós neste pleno, acudindo un pouco a ese respaldo unánime que ti pedías do resto de grupos do Concello, solicitábamos tamén que por parte do Concello e da túa responsabilidade fixerades algún xesto que nos permitira aos demais pois apoiar as vosa proposta, non? Concretamente, o xesto que vos pedíamos era que trouxerades un convenio donde non se falara dunha actividade xeral,
senón que se falara daquelo no que todos estamos de acordo e, ademais, vos utilizades como un argumento reiterativo, repetitivo todos os anos, que é a función que fai este clube ca base, cos equipos base, o cal nós non vamos a discutir. Podíamos falar de números, pero non nos interesa, non? De feito, creo recordar que no 2011 esta entidade concurre á liña de subvencións co resto de entidades, recibe unha subvención de 60.000 euros para a subvención das categorías base e, de repente, aparecelle nese mismo ano unha subvención de 130.000 euros nominativa tamén para as categorías bases. Recordo que houve tamén informes contrarios dos técnicos dicindo que había unha duplicidade. ¿No? Pero, bueno, en calquera caso había un criterio voso que era vamos a apoiar o fútbol base e vamos a apoiar, en ese caso, dándolle 190.000 euros. Bueno, é un criterio, ¿no? Nós xa manifestamos que se vos sodes capaces de traer aquí un convenio donde se fale gastos do fútbol base, nós teríamos o que apoiar. Porque así o fixemos tamén na nosa época, cando o que subvencionábamos eran as escolas deportivas municipais e cando esta entidade se ocupaba da escola deportiva de fútbol, porque, como ben di Monse, era a única entidade que se dedicaba ao fútbol. Pero que ese criterio de única entidade tamén o podíamos facer extensivo ao rugby, que non sepamos, só hai unha entidade aquí que practica rugby oficialmente. ¿No? Pero tamén o podíamos facer extensivo ao atletismo, ao baloncesto. En algunhas outras entidades non, pero que ese criterio que vos decíades e que acaba de manifestar Bonse de fomento do deporte e desas actividades e tal, vale para prácticamente todas as entidades deportivas. Entidades deportivas que suman, a parte do Club Deportivo As Pontes, 36, ou cando menos son as que concurren á liña de subvencións competitivas, ¿no? 36 entidades, ¿no? Bueno, non vemos neste convenio que traedes aquí esta diferencia. Por lo tanto, nós, evidentemente, non podemos votar a favor, pero é que vos tampouco facedes nada para que votemos a favor. Vos o que facedes é volver a insistir outra vez nos mesmos erros, e son erros, porque, repito, están reiterados polos técnicos de sempre do Concello, por técnicos que se acaban de incorporar ao Concello, e, según acaba de decir Toni, reiterados tamén por un tribunal do contencioso administrativo. Bueno, vos seguides insistindo. Repito, creo que non estades axudando. Igual vos estades equivocando. Igual a intención é axudar, pero non estades a facer ben. Vos e a entidade tamén estades pensando que a xestión de fondos públicos é a mesma xestión que de fondos privados. E non é verdade. E non vos lo temos que explicar nós. Non é verdade. Que esta entidade estivera recibindo, xa de épocas históricas, cantidades de cartos de Endesa e xestionara esa cantidade de cartos como lle parecera, bueno, pois era un problema da entidade e dos socios. Pero que ahora está xestionando fondos que provenen do Concello, fondos públicos. E aí é onde nós intervimos, non na xestión interna do clube, pero sí na xestión dos fondos públicos, que é o que nos debe de preocupar. E creo que a Xuntos ocorre exactamente igual. Non está falando dun problema asambleario dunha entidade deportiva. Estamos falando de que se fai cos cartos públicos. Como se xestionan os cartos públicos. Cartos públicos que, por certo, Monse baixa o 2016. Non, vamos máis atrás. Desde que empezades a dar subvención nominativa a esta entidade, 2011, levades ya aportado 1,5 millón de euros. 1,5 millón de euros de 2011. Vale? Criterio político. Vale? 1,5 millón de euros. E a entidade reconoce públicamente ahora, con un cambio de directiva, ¿no?, que ten unha débeda acumulada de 350.000 euros. Cando o Concello lle está aportando desde o 2011 1,5 millón de euros. Bueno, algo nos ten que preocupar eso. Ou seguimos tirando para adiante dando cartos sin máis? Creo que non. 1,5 millón de euros é unha cantidade importante. É unha cantidade importante. Por exemplo, pois é unha cantidade similar ao que costaría ese proxecto que vos tedes comprometido de centro integral para persoas con discapacidade, por exemplo. Podría estar. Ou é unha cantidade similar a que teñen como orzamento municipal algúns concellos
que aportan 200.000 euros para unha residencia de maiores e que a van a poñer en marcha xa. Bueno, é unha cantidad importante. Vos decidides ir por aí, vale, perfecto. Pero desos cartos dos que estamos falando e que se lle dan directamente como entidade a este clube, de acordo cos criterios de Monse, porque é o único que practica fútbol aquí, correcto, o único que practica fútbol campo, está dentro de outras 9 entidades ás que tamén se lle dan subvencións directas nominativas cun importe total de 360.000 euros. E a esta entidade dánselle o 55% de todas. Si collemos as outras entidades deportivas, que son, repito, na última convocatoria pechada, 36, con un orzamento total de 450.000 euros, pois resulta que estes 200.000 supoñen o 44% do que lle estades dando ao resto de entidades deportivas, a 36. En cantidade, home, hasta onde nos chegamos as últimas que tedes axudicadas, hai dúas entidades que están unha nos 50.000 e outra nos 56.000 euros. E, curiosamente, unha delas é a única que practica baloncesto nas Pontes e, curiosamente, a outra é a única que practica fútbol sala nas Pontes. E cada unha delas teñen categorías bases, e escolas tamén, pero estáse dando 50 e 56.000 euros, non 200.000, non 200.000. E están indo á liña de concurrencia competitiva, co resto de entidades, non van a unha subvención nominativa como vai esta. Bueno, pois esas diferencias será cuestión vosa xustificalas. Nós tampouco nos vamos a meter moito nelo, porque tamén reconocemos, e hai do que decir públicamente, que o resto de entidades deportivas ou están contentas como están e non teñen ningún problema, ou lles importa un carajo o resto. Bueno, como o resto de entidades deportivas, a esas que se lles dá unha subvención moi pequena comparada con esta, non din nada, bueno, pois que sigan sin decir nada e estarán contentas. Nós non seremos que nas defendamos. Nos interésanos o deporte en xeral nas Pontes, eso sí. Pero, bueno, collamos esta subvención 2018 exactamente igual a do 2017. Exactamente igual. Coño. Un mínimo de reparo. Bueno, este término non, perdón. Un mínimo de rigor. Acabades de aprobar unha xustificación do 2017 onde hai desvíos nas partidas que figuraban no convenio. É certo, xustificados. Joder, pois, acomodade tamén a nova subvención, a esos desvíos. O que llevades a pedir despois, que volva a xustificar os desvíos. É que parece absurdo, é que non sodes nin capaces de modificar as cantidades e adecualas á realidade da entidade. Estades copiando exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. Bueno, desos 200.000 euros, canto realmente é para o equipo, para as categorías bases, esas que decían que se forman para despois xogar no equipo principal. Canto vai para aí? Bueno, pois o único que nos di a memoria é que a maior parte do gasto, pero que tamén é un gasto importante o primeiro equipo. Non temos nin porcentaxes aí. Co cal, bueno, nós teremos que facer estimacións do que vai para aí. Decía antes Chicho, preguntáballe a María se era socia do Club Deportivo. Bueno, será unha cuestión persoal, non? Persoal. Eu son socio do Club Deportivo. Vou aos partidos, coincido contigo vendo os partidos, por iso me extraña moito cando ti chegas e dis que hai 5 ou 6 xogadores das Pontes no primeiro equipo. Se faz memoria, no último partido que se disputou aquí, pois non xogaron 5 ou 6 xogadores das Pontes. Non. E podemos decir aquí os nomes dos que xogaron. E verás que non chegaron nin á metade do que te dis. 5 ou 6 aínda sería un bon número. Aínda sería un bon número, pero nin ese. Pero que non é só eso. Tamén coincido contigo nos partidos do equipo xuvenil, que acaba de ascender de categoría. Nese equipo xuvenil non todos son xogadores das categorías bases. Hai tamén xogadores de outros equipos da comarca que foron fichados. Tamén. E nun número superior aos que son das categorías bases do club de fútbol. E estamos falando do xuvenil. Do xuvenil, xa non do primeiro equipo. Logo, iso creo que tamén é algo que che debe de preocupar e que deberías de interesarte. Por certo, como socio, faigo un seguimento tamén do que está a ocurrir. E o que estamos vendo é que hai renovacións no primeiro equipo e que hai tamén novas incorporacións. Hasta onde eu chego, creo que estamos falando de 5 novas incorporacións, ningún das categorías bases. Un, parece ser, que podrá subir de xuvenil ao primeiro equipo. Un.
Nada máis. Pero o resto, equipos con procedencia de outras localidades. Co cal, nós non temos ningún problema. Aquí, o espacio europeo non está aberto e, evidentemente, as Pontes pois está dentro dese espacio europeo tamén. Aquí pode vir xogar quen queira o clube que veña a xogar, pero que non se nos venda a moto. Que non se nos venda a moto do fútbol base. Porque non é certo. E ti como socio, creo, e espectador fixo, porque coincidimos, non podes afirmar eso, porque o ves como o vexo eu. Vale? Logo, aínda sendo xenerosos, nós poderíamos coller e dicir, bueno, pois vamos facer unha estimación. A ver, destos 200.000, canto vai para o fútbol base? Pois poderíamos coller gastos de adestradores, gastos de mantemento de campo, gastos da dirección deportiva, aquilo que nos parece que vai para o categorías bases, o 16%. Dos 200.000 euros vinculados directamente a categoría base, 16%. Bueno, con ese criterio entenderás que nós non podemos votar a favor, porque para nós non é fomento de fútbol base. Para nada, non é ese o criterio. Igual se nos escapa algunha partida por aí e resulta que hai máis dedicado a iso. Desde logo no transporte non. No transporte non. As facturas que entregaches do 2017, os desplazamentos dunha empresa local, non corresponden cos das categorías base. Non sei se co equipo de xuvenil, non sei, e en algún caso pode ser, pero desde logo que as categorías base non. E iso non podedes decir públicamente porque as pais e nais que teñen os cativos aí saben como se fai o transporte, saben como se paga a equipación deportiva, sábeno, e decirlo públicamente aquí nun pleno a mí pareceme, cando menos, unha falta de respeto. Pero podríamos ver tamén outra visión, é dicir, vale, 200.000 euros para aí, que influencia directa, que impacto directo teñen nas Pontes, esos 200.000 euros. O das categorías bases, xa digo, nós levámoslo a un 16%, mentras non se nos diga outra cifra, 16%. Pois se collemos gastos que se poden executar con esos 200.000 euros aquí nas Pontes, pois mira, vámonos a un 8%, 15.000 euros. Dos 200.000 euros que o Concello dá á entidade deportiva, nós somos capaces de adxudicar máximo 15.000 euros de gasto directo nas Pontes. 15.000, concretamente en 6 entidades das Pontes. 2 imprentas, unha empresa de informática, unha farmacia, unha empresa de transportes e unha de fisioterapia. Por certo, a de transportes e a de fisioterapia lévanse o 91% desos 15.000 euros. Concretamente, unha lévase 7.000 e pico e a outra 6.700. Co cal, podíamos decir que o impacto directo céntrase en 2 entidades no noso Concello, pero, bueno, dos 200.000 quédanos 15.000. Bueno, pode ser outro criterio. A nós, desde logo, ese criterio tampouco nos vale. Non poderíamos ser quen de apoiar esta situación. Pero, claro, decía ao principio, máis de 1,5 millón ou 1,5 millón que se leva dado desde o 2011, antes tamén se deu, que se leva dado directamente. Indirectamente tamén o Concello ten colaborado, e creo que hai que reconocerlo tamén, non? É dicir, hai empresas que aportan tamén a esa entidade, e son empresas que, imagino, algunha relación teñen co Concello, non? Nos, no seu momento, no ano 2016, pedimos unha certificación acreditativa dos contratos asignados no ano 2013 por unha empresa que foi a adxudicataria do circuito de Cars, non? Porque esa empresa, no ano 2013, aportou 40.000 euros a esta entidade tamén. 40.000 euros, non? Bueno, nos chocábanos un pouco que esta empresa así, de repente, no 2013, decidira, bueno, pois vai, 40.000 euros. Non era unha empresa nova, era unha empresa conocida e tal, que de repente tivera esa iniciativa. Bueno, pedimos a certificación. No 2016, repito, chegónos no 2018, a certificación. Despois de reclamala, con informes positivos de secretaría, todo, bueno, chegounos a certificación. Home, pois é curioso, esa empresa, cando aporta os 40.000 euros á entidade, ao Club Deportivo As Pontes, facía un mes, escasamente, que viña de asignar o contrato das instalacións de ocio anexas ao lago, é dicir, do circuito de Cars. Do circuito de Cars. Pero que no 2013 hai outra empresa que tamén traballou bastante para o Concello, non sabemos canto, porque pedimos a certificación e aí aínda non tivemos sorte, desde o 2016, aínda non temos unha certificación,
de contratos, non? Que tamén aportou cartos, 20.000 ou 25.000 euros, creo recordar, non? Outra empresa de construción, tamén, non? Con contratos co Concello. Bueno, e tampouco hai que negalo. Hai que ver tamén que a publicidade que ten esta entidade ahora mismo, cando menos o primeiro equipo, é a publicidade da empresa que leva o contrato do lixo do Concello das Pontes, non? Hasta onde nos chegamos, vémolo todos os domingos, non? Bueno, os domingos que xoga aquí o primeiro equipo, pois tamén leva eso, na levaba antes, leva ahora, non? E ademais non só eso, creo recordar que os traballadores desa empresa tamén son todos socios do club deportivo, é dicir, ten cada un o seu carné de socio, ou polo menos á súa disposición, non? Home, entendemos que está ben que se aporte en ese sentido, pero que despois esa mesma empresa esteña na situación que está cos seus traballadores discutindo 8.000 euros. Kiko, mira, faime un favor, é que levas media hora exactamente falando, vai rematando xa e así podemos contestarche a algo, vale? Porque senón non podemos nin contestarche. Continúa, pero digo porque levas media hora falando de tirón, e senón é que non podemos contestarche a nada, non faz preguntas, estás facendo un... É que teño bastante que decir, Monse. Pero sigue, pero se fai algunha pregunta que non podemos intervir, vamos media hora xa... No, pero ti podes contradecir todo o que eu estou dicindo, se che parece que os meus argumentos non son correctos, dino que non. Continúa, pero digo que des un respiro para que poidamos contestarche a algo, porque estás facendo un meeting e non podemos contestarche a nada, entón... Continúa, pero vai rematando. Estou argumentando con datos todo o que te decías. Te decías, desde que os grupos da oposición levachedes a Fiscalía, a esta entidade, mentira. Nosotros o que fixemos foi poñer en conocemento da Fiscalía o que estaba facendo o Concello cos cartos públicos, eso foi o que fixemos. Non levamos a entidade a ningún sitio. Falamos da subvención de 200.000 euros que se estaba dando e, por certo, creo recordar que de 2013 para adiante. Vale? Cando o fixemos, esta entidade xa tiña unha débeda acumulada grande. Logo da súa situación non nos pode responsabilizar aos grupos da oposición, desde logo. E se o faz, pois estás engañando, ou pretendes engañar. Non? Os datos son os que son, desde logo. Non? Bueno, pois concluímos logo. Con todo isto que acabamos de decir, nós non podemos votar a favor. Repito, si a nós, algún ano, vos dá por traer algún convenio donde se diga vamos a subvencionar as categorías bases e nos decides os conceptos e o importe, de seguro que nós cambiaremos de opinión e votaremos a favor. De seguro. Pero teredes que facer ese esforzo. E repito, creo que non estades axudando a entidade. Igual a vosa intención é axudar, pero estádela levando a unha situación, cando menos estades colaborando a levala a unha situación moi complicada. Moi complicada, sin necesidade de que os grupos da oposición interveñamos para nada. Só pensade que a este Concello pode vir unha auditoría do Consello de Contas. En calquera momento, xa lle veu cando estaba o BNG gobernando. Pódelle vir en calquera momento. E esa auditoría pode tirar de calquer expediente, faino aleatoriamente. Pensade que ocurriría en ese momento se o Consello de Contas tira deste expediente ou de calquera dos que levades feito con esta entidade de subvención nominativa de 200.000 euros. Xa non digo con este concreto, co informe que fai o novo interventor. Xa non digo que ocurriría aí. E, desde logo, non sería responsabilidade de quenes vos estamos advertindo do que estades facendo. Desde logo non sería a nosa responsabilidade. Nos apoiar o deporte nas Pontes cando se queira, pero apoialo non é o que estades a facer con esta entidade. Despois deste monólogo xa non sei por onde empezar, pero bueno, discrepo bastante contigo. Sí que estou de acordo en que nosotros queremos sobre todo axudar, seguro que cometemos erros, eu o primeiro, si o recoñezo, pero esta intención deste equipo de goberno seguir axudando dentro das nosas posibilidades.
En gastos que ti facías, ou as contas que ti faz, eu seguro que non coincido con elas, ti dis que son datos, non teño por que desconfiar deles, pero faltame algúns gastos que ti dis de impacto económico, bueno, pues en temas de vestuarios, equipacións e todo iso, pues eu creo que debería ser un gasto que aí salise, non sale, pero bueno, son maneiras e ti, bueno, vas por un lado que a min particularmente agradezo que advirtas, pero a min non me gusta. Despois decíaslle a Monse que comparabas con outros clubes, de que hai máis clubes que só fan unha disciplina, como pode ser rugby, como pode ser atletismo, pero que tamén poderían ir a unha nominativa. Eu creo que as nominativas non son ilegales, e despois tamén se justifican debidamente. Pero sí que me gustaría resaltar unhas características que teñen, por exemplo, o Club Deportivo As Pontes, que o mellor non teñen outras. Eu escribín así algunhas que sí que lle dan esa singularidade, esa acreditación de razóns de interés público, como creemos que pode ser. Unha delas é un club que leva sobre 60 anos como federado, que non se dá a ningún club das Pontes, club referente no tecido asociativo das Pontes, con aproximadamente 550 socios, bueno, máis ou menos. Ti é socio, debía saber. Única entidade deportiva do Concello que desenvolve actividades de fútbol campo, como ben dicía Monse, que é verdade. Clube que conta con 2 equipos seniors, un deles feminino, 10 equipos de fútbol base, con uns 200 rapaces e rapazas, que estaremos de acordo que a través dos seus formadores, pues lle transmiten unha serie de valores como outros formadores, non? Pero son 200 rapaces e rapazas que todas as semanas están entrenando nas instalacións do Club Deportivo As Pontes, non? Único que ten un equipo feminino senior que leva competindo 9 tempadas, entidade que promove a ter este equipo feminino a igualdade de sexos nun deporte que pode decirse que está masculinizado como o fútbol, clube que representa a maior participación activa de mozos ponteses, o que conleva con ele tamén unha grande responsabilidade social, estaremos tamén de acordo, entidade que leva esos 60 anos que mencionaba ao principio, pois levando non só por toda Galicia, sino por todo o territorio español durante todos estes anos o nombre das Pontes. Pois son, seguro que hai máis, que a min se che ocurren a ti ou outra xente, pero eu quería resaltar estas 8 ou 9 que dicen aquí, que son singularidades do Club Deportivo As Pontes, polo que nós creemos que debemos seguir apoiando con esta subvención nominativa. Só unha cuestión. Podería contestar? Última, Kiko. Sí. Última. A ver, non me exixas a min que teña que saber cantos socios ten a entidade porque son socio, cando... Non che exigín, eu dixo aproximadamente, e ti dubidas do número, estou che dicindo aproximadamente, 500, 550, igual tamén estou equivocado. Existe un listado de membros activos do clube que conta con un selo e que a sinatura do presidente na última folla que totaliza 90 membros referidos ao ano 2013. O presidente manifesta que este listado que nos exhibe é incorrecto. Manifesta que os socios no ano 2013 serían aproximadamente 400 membros e que o entregará dentro dunhos días. Exhibe e achega un listado de socios que o presidente manifesta que corresponde á actualidade asinado polo presidente na última folla que ascende a 675 membros co selo do clube. É dicir, desde 90 ata 675 é variable e non o di o BNG, non digo eu. Isto está nun acta dunha inspección que fixo o Concello e que ti, como Concello de Deportes, debes de conocer tamén. Por certo, un acta onde se decía que non había libros de contabilidade. Esos méritos que ti dís dunha entidade con moitos anos e demais non son discutibles, evidentemente, pero o que se fai cos fondos públicos si é discutible e, desde logo, nos exiximos rigor. Si ti eres máis flexible en ese criterio, bueno, pois era un problema teu. Non, eu non sou moi flexible, eu tamén exijo o rigor que podes exigir ti, porque son fondos públicos. Outra cousa que non che guste, como actuamos.
Acabas de asignar un decreto de xustificación que está ben da xustificado. subvención. Ben. Bueno, cando che están dicindo os técnicos do Concello que non está ben. Bueno, según os criterios, perfecto. Bueno, claro, pues entonces non Pero é, perfecto, non é pero- que eu seña distinto. No, eres ti máis flexible que os propios técnicos do Concello. Técnicos, repito, que che acaban de decir que o Tribunal Temos do diferentes Contencioso criterios, Kiko. lles acaba de dar a razón. Que eu Co cal, como estos non vou 125.000 que tiñan aí e que en manifestacións públicas dixeron que pronto se iban a recuperar probablemente o 90%, non vai a ser así. E non sei se a situación de débeda desa entidade vai a aumentar tamén. E iso debería che preocupar Claro que me preocupa. polos argumentos que acabas de Pero decir claro agora, que me Chicho. preocupa, pero- Unha entidade que leva moitos É anos que aquí. ti argumentas como se dá a sensación de que non nos preocupa, sí que nos preocupa. Pois non vexo a preocupación por ningún Sí lado, que nos porque xa che preocupa. digo, dis, Mais esos o que datos, ti os datos pensas. que eu manexo, Chicho, son os que ti me das. Os que ti nos das, os que nos ofrece o Concello. Logo, se nós temos erro con esos datos, estará motivado porque o Concello non nos dá os datos correctos. Nos collemos os datos que vos nos dades. E o que facemos non son monólogos, é responsabilidade, rigor e traballo. É dicir, nos collemos os expedientes e, aínda que se nos den poucos días, tratamos de traballalos para vir aquí cunha posición coherente, razonada e argumentada. Non? Que leve máis ou menos tempo explicala, esa é outra cousa. Non? Pero nós traballamos os expedientes, vimos aquí e xustificamos a nosa postura. E acabamos de dar argumentos máis que suficientes para o noso voto en contra. E volvemos a repetir outra vez a nosa disposición a chegar a votar favorablemente se vos cambiades o criterio, se falades de fútbol base e traedes convenios de apoio ao fútbol base, como os hubo no seu momento e como fixéchedes no 2011 tamén. Vale? Bueno, vale, a ver, falo do grupo, Chicho, falo do grupo do goberno, xa está, tócache a ti en este caso, falo do grupo do goberno, vale? Logo, a ver, nos criticamos o que estades a facer, pero damos tamén alternativas. Estámolas dando. Dímolas o ano pasado e volvémolas a ofertar este ano outra vez. Se queredes collelas, ben, e se non, bueno, pues seguiremos votando en contra, non pasa nada. Bueno, eu que sí que vexo é que sí que buscades argumentos, sin duda, para votar en contra, porque o que estamos a falar é da concesión da subvención, repito, do ano 2018, que é exactamente a mesma subvención do ano 2017 e 2016, co único informe en contra, en este caso, sin reparo suspensivo, porque xa foi levantado no ano 17, pero, repito, o informe de reparo sin ser suspensivo do interventor do Concello das Pontes, que basa as súas observacións en que non se xustifica adecuadamente que a necesidade da subvención nominativa. Se non entende que habería que acreditalo de maneira máis exhaustivamente para poder conceder unha subvención nominativa. En calquer caso, como digo, é unha interpretación do interventor e da anterior interventora. Tamén repara o feito de que se lle conceda o 100% da subvención. Tamén é un criterio interpretativo en base á documentación que ten, pero a nos consta, porque tamén é a nosa responsabilidade, Kiko, nos consta que non é o 100% da actividade do clube. É o 100% da memoria que presenta, pero sabemos, e nos consta, igual que che consta a ti, e con máis razón, se eres socio do clube, pois que as actividades que realiza o clube pois son outras moitas, non só as que figuran na memoria. Ese é o reparo que pon a intervención, a concesión desta subvención nominativa. E repito, non é un reparo suspensivo, senón que fiscaliza de reparo, entendendo que o reparo suspensivo xa o houbo na subvención do ano 2017 e que foi levantado en pleno. Non vou a volver a explicar por que nos apoiamos, non vou a
seguir explicando por que nos apoiamos o clube. Nos buscamos argumentos, ni siquiera os buscamos, os temos, non los expoñen, non los plantexan, e non lo plantexan non só o clube, senón os 200 rapaces e rapazas que forman parte dese clube, e as instalacións que ten ese clube, que tú moi ben sabes que antes tiña unha gran axuda Endesa e agora non a ten, e o funcionamento ao longo de todo o ano do clube en todo o seu ámbito, non só nos equipos de base, senón tamén no primeiro equipo, que ao mellor tú basas, non é que o primeiro equipo traede para o deporte de base, pero é que tan importante é os equipos de base, que son o máis importante de todo, o fomento do deporte nos rapaces e rapazas do Concello das Pontes, pero tamén é importante o primeiro equipo, por suposto que sí. O primeiro equipo sempre vai a ser unha referencia para eses nenos e para esas nenas que están a practicar o deporte, e porque forma parte tamén da actividade do clube, e nos, dentro do que é a nosa responsabilidade, pois entendemos todos eses argumentos e recollemos todos eses argumentos e entendemos que debemos apoiar o Clube Deportivo As Pontes na medida das nosas posibilidades e na medida tamén das súas necesidades para axudarlles a levar a cabo todas esas actividades. Son os argumentos que nos en responsabilidade os expoñemos ano tras ano, porque, repito, outra vez máis, é a mesma subvención ano tras ano, e, bueno, continuaremos a apoiálo, repito, sempre que se xustifique adecuadamente para salvagardar eses intereses do Concello e que os intereses referentes ao que é o diñeiro público, pois se lle exixe a presentación dun aval ao clube todos os anos. Creo que non sei se no primeiro tamén me parece, na primeira nominativa, pero en calquer caso sempre en esta tamén teñen a obrigatoriedade de presentar un aval que cubra o importe da subvención. Procedemos á votación. No, xa está, vamos a votar. Pico, si é o mismo de sempre, levas 3 anos cos mesmos argumentos. Tú tes os teus, nós temos os nosos. Ti xa os expuxeche durante máis de 45 minutos e nós acabamos de expoñelos. Acabas de dar un dato importante, para nós é importante, non? Se me deixas expresar... Acaba xa. Bueno, acabo, tranquila. Bueno, estás dicindo, o informe non é de reparo suspensivo. Pero por qué? Porque xa se levantou o reparo anteriormente, correcto, e senón que me corrixa o interventor. Se non houbera o levantamento do reparo anterior, este sería suspensivo. Pero dis, claro, é que ti sabes, porque eres socio e tal, non, eu sei como concelleiro que o importe do seu orzamento deste clube son 340.000 euros. Logo, os 200.000 que se lle dan non é o 100%, é o 57%. Bueno, a pregunta é, por que colledes sempre no convenio e poñedes 200.000 como se fose a única actividade que desenvolve o clube? Por que non conveniades a actividade total do clube, que sería o 57%, e tería de lo xustificado? Por que escolledes actividades que sabedes que teñen dificultade legal de xustificación? Estábalo dicindo o interventor outra vez. Leuno antes María. Hai problemas ca Axencia Tributaria, hai problemas ca Seguridade Social, e son problemas porque vos metedes no convenio esas partidas. E esas son as que teñen que xustificar. Por que non saídes dai? Porque todos os anos volvedes a facer o mesmo. Claro, os nosos argumentos son os mesmos todos os anos? Pois serán, porque todos os anos facedes o mesmo, evidentemente. Pois os nosos argumentos son todos os anos os mesmos porque quen presenta a solicitude de subvención a memoria cas actividades que van a solicitar que se lles axude a financiar bueno, a actividade xeral que realiza o clube, pois é indudablemente o propio clube. Polo tanto, nós, nese espírito de axuda e de fomento do deporte e do fútbol campo en todos os ámbitos que desarrolla
o Clube Deportivo As Pontes, tanto cos equipos de base, como co equipo femenino, como co propio primeiro equipo, pois nos financiamos con esta subvención, porque consideramos que debemos continuar a apoiar o deporte do fútbol en As Pontes. Procedemos á votación. Votos a favor? En contra? Bueno, antes de rematar o pleno, me gustaría, xa que estamos na Semana das Festas, desearvos a todos unhas felices festas, e a todos os veciños e veciñas de As Pontes, que as disfrutemos da mellor maneira posible, e tamén facer un recordatorio. Como sabedes, o próximo venres, día 20, vai a ter lugar o pregón de inicio das festas, pero este ano tamén pois vamos a facer un homenaxe, xa o faláramos aquí, tamén a petición, creo que de Xuntos por As Pontes, o plantexamento da pregunta, vamos a levar a cabo o homenaxe ao desaparecido Antón Ferreiro, que foi unha persoa que, bueno, fixo moito, estuvo sempre a carón do deporte, concretamente, e do Clube Deportivo As Pontes tamén, concretamente, e do deporte en xeral e da cultura en As Pontes, e ademais foi o presidente durante, creo que 24 ou 25 anos da Irmandade de Lesnevén. Será ás 6 da tarde, ás 18 horas do venres 20, na praza de Lesnevén, no Parque de Lesnevén, que considerábamos que era o mellor emprezamento para ter o recordo de Antón presente no pobo, pois nada mellor que o propio Parque de Lesnevén. Así que, o dito, felices festas a todos e moitas gracias.